Dende a tristeza, mais tamén dende a esperanza, despois de ter coñecido a Suso Díaz, creo que debemos e podemos seguir levantando o telón cada día, non? Non parará en nós ata que nos xuntemos con el. Era un xigante, era un talento extraordinario e como persoa pois querible, dedicable, amable, inmenso. Todos estamos como equipo moi unidos e isto, aínda que sexa unha dor, estamos buscando a serenidade e o pulo, a forza que tamén Suso nos daría e nos dá. Y tan solo unos días después de haber perdido a uno de los suyos, los integrantes de Sarabela han tenido que ponerse en pie, dejar a un lado el dolor y dar el último empujón a un nuevo fito, un certamen que comienza mañana, que incluirá a 16 compañías llegadas de toda la península, pero también de países como Noruega, Chile, Ecuador o Argentina, con 30.000 euros que el año pasado los organizadores han tenido que hacer malabares para ofrecer el excelente programa que presentan. Estamos en tempos moi duros, anúnciase un recorte do 50% en cultura, isto é moi grave. Tamén hai algunha pregunta que a min deixo no aire, que adorando, por exemplo, valorando moitísimo a capacidade de persoas como Leonard Cohen, soamente vaya para a reflexión, sen ánimo de polemizar, para a reflexión. Sabemos que custa tanto unha representación dentro do Xacobeo, que naturalmente ten que facer unha programación ambiciosa, como todo o orzamento adicado aos 14 festivais de teatro galego desta asociación que nos acabamos de constituir.